Noite da 30 Semana Galega da Filosofía, que, como sabedes, está dedicada este ano á filosofía e á memoria. E hoxe temos a sorte e a honra de contar coa presencia, coa palabra, aquí en riba, e non aí embaixo no público, onde estamos sempre afeitos a velo, do profesor, do mestre, don Ramón Regueira Varela. Ramón Regueira é un dos membros fundadores da Aula Castelao de Filosofía, un daqueles 6 membros iniciais, foi o seu primeiro presidente e, na actualidade, membro de honra da Aula Castelao. E teño que pedir disculpas porque no dossier de traballo que tedes da semana non aparece o currículum que tiña que aparecer, aparece unha serie de datos, pero falta en concreto esta información. Non? Se me permitides, eu quería dicir que para min é ao mesmo tempo unha enorme honra, pero tamén unha enorme responsabilidade o presentar a Ramón Regueira. Primeiro é unha honra, porque eu teño escoitado dicir moitas veces a él que todos temos os pais biolóxicos, pero temos tamén os pais biográficos. E Ramón Regueira é para moitos de nós un pai biográfico porque nos ensinou algunhas das cousas máis importantes que sabemos, non? Por outra parte, é unha enorme responsabilidade porque aquelas persoas que o coñecemos tanto a nivel persoal como polo seu traballo sabemos que todo aquilo que poidamos dicir aquí del nunca vai estar á altura daquilo que merece ser dito, non? Así que, se me permitides, a pesar do erro ese no currículum, eu non quería falar aquí do seu currículum, senón que me quería centrar nunha cousa moi concreta, pero que no fondo é representativa de todo isto, non? Que é a posición de Regueira como mestre. As persoas que tivemos a fortuna de ter a Ramón Regueira como mestre no instituto, no ensino medio, e supoño que haberá por aí persoas que compartan comigo esa sorte, porque pasou 37 anos da súa vida, que se di axiña, dedicados por completo á docencia. Nos escoitamos naquelas clases, algúns de nós por primeira vez, e aprendemos conceptos e teses que logo marcarían a nosa maneira de pensar, a nosa maneira de percibir a realidade e a nosa maneira de enfrontarnos con esas realidades e que tivemos a coraxe e a valentía de comprometernos con aqueles coñecementos, non? E quería dicir porque é importante algúns destes conceptos, porque é importante nomealos, non? Conceptos como clases sociais, as clases sociais existen, explotación, existe a explotación, o papel do traballo na constitución do ser humano, ideoloxía, contradición, dialéctica, feminismo, nación, comunismo, materialismo, pero tamén conceptos éticos, non? Conceptos como compromiso, como autonomía ou como coherencia. Eu penso que a lección de todo aquelo era algo así como que, primeiro, o compromiso coa teoría, non? A teoría é importante saber como é a realidade, porque é así e non é de outro xeito, pero, sobre todo, a lección era o compromiso da teoría coa praxe. É dicir, toda a teoría é, polo menos, se non reaccionaria e inoperante, se non move a praxe, se non move a actuar, se non move a transformar a realidade, non? Eu penso que Ramón Regueira é un exemplo para todos nós do que é o compromiso primeiro coa teoría, pero sobre todo o compromiso da teoría coa praxe, non? É máis, Regueira é un funcionario da humanidade, é aquelo que dicía Husserl que tiña que ser un filósofo. Así que dende a Aula Castelao, dende as persoas que hoxe formamos parte da Aula Castelao, non podemos primeiro máis que felicitarnos, pero tamén agradecerlle a súa presencia hoxe aquí, agradecerlle que nos regale cunha lección, cunha clase máis, porque sabemos que Ramón Regueira é imprescindible. Imprescindible primeiro nun sentido obvio, non? Porque esta é unha semana sobre a memoria e non podemos esquecer que ele é un dos responsables, no mellor sentido da palabra, de que hoxe poidamos estar todos aquí, pero tamén de que dende hai 30 anos, todos os anos nos poidamos reunir unha semana aquí, mañá, tarde e noite, para pensar, para aprender e para debater todos xuntos, dende unha perspectiva propia, que é a galega, pero non por eso menos universal, porque, como dicía Hegel, o universal non é o concepto abstracto, non é o baleiro, o universal é o concreto, é o pleno de contido, que se coñece a sí mesmo, que ten conciencia de sí. Pero, ademais, sabemos que é imprescindible nun segundo sentido, que é o sentido brechián, non? Eu xa sei que é unha frase moi repetida, que case se converteu nun lugar común, pero penso que neste caso é obrigado a repetila, non? Aquelo que dicía Bertolt Brecht, de que hai homes que loitan un día e son bons, hai homes que loitan un ano e son mellores, hai homes que loitan moitos anos e son moi bons, pero hai aqueles que loitan toda a vida, e eses son os imprescindibles.
Así que, mestre, moitas gracias e ten vostede a palabra. Bueno, señoras e señores, compañeiros e compañeiras, Monse, moi boas noites. Todos vostedes saben que hai diferencia entre ser xeneroso e ser condescendente, non? Xeneroso é a persoa que, dándose conta de como estou eu agora aquí, que non me gusta nada falar en público, pois se pon no meu lugar e di o que acaba de dicir, non? Para poñerme un pouco máis tranquilo ou máis nervoso, non? Pero condescendente é aquilo que dicen os marxistas, que ven o que lles gustaría ver, pero non que en realidade é, non? Monse está facendo isto, está sendo condescendente, está vendo o que non ocorriu así na historia, non? A pesar de todo, grazas, Eu estou moi orgulloso da aula Castelao, pero non vanidoso, porque, como direi máis tarde, eu creo que hai máis problemas agora que cando comenzou a aula Castelao. E quixera dicir outra idea, e é que ao escoitar o que acaba de dicir, e se me veu agora a cabeza, estaba pensando naquilo que é a inmortalidade. Un profesor, xeralmente, pois ten poucos momentos de ledicia, non? Pero cando ve un ex-alumno, neste caso unha ex-alumna, que por encima é mellor que a él, empeza a creer no que se chama inmortalidade, non? Mortalidade a mí nunca se me pasou pola cabeza que houvese unha inmortalidade individual na que eu viviría non sei cantos anos, senón a inmortalidade sería na continuidade neste mundo que nos deu o noso ser e que nos queremos darlle o ser no futuro aos que veñan detrás e a todas as realidades que veñan detrás. Espero, Monse, grazas polo que dixeche, espero que non decepcionarte demasiado. E unha vez dito isto, vamos a empezar co noso relatorio, e se pudermos poñer o primeiro esquema xeral. Ben, o primeiro que quixera dicir é que a mí non me gusta nada estes programas, creo que se chama PowerPoint, ou Point, ou como sea. Sempre me recordo cando vexo unha cousa destas de Frank Frommel, cando escribiu isto, o título dun artigo paradigmático que era O pensamento de PowerPoint, indagación sobre un programa que te vuelve estúpido, que por encima non era unha idea del, que era unha idea dun general americano, non? E o general americano decía máis ou menos que dice, ese programa chega ali o que fala, o único que fai é ler o que está posto ali. Eu que sei, hipnotiza os que están diante, apáganse as luces que por encima ainda estén máis hipnotizados, e vai dicindo unha serie de cousas e ao final termina con esta conclusión. E cando saen para fora o que estuveron vendo isto, olvídense inmediatamente do que escoitaron ali, non? Ben, eu vou utilizalo solamente para non ser disperso, pero espero non leer absolutamente nada máis que ao final, simplemente para que me sirva de guión das miñas ideas. Ben, aquí temos o esquema xeral do que penso facer, e neste esquema xeral darémonos conta que pretendo responder ás famosas 6 cuestións que sempre que se fala da historia de algo, pois hai que responder. E estas 6 cuestións son onde, cando, por qué, para qué e como e que. Onde e cando, que sería o lugar e o tempo, vou utilizar moitas veces isto, lugar e tempo, onde se fundou a Aula Castelao, cando se fundou a Aula Castelao, o porqué é causa, cales son as causas que explican a existencia deso, o para qué, cales son os fines, creo que se nos daremos conta que sería para solucionar esas causas, eses problemas, o como sería, como foi funcionando, e, polo tanto, se realmente se foi posible pasar do porqué ao para qué, e, finalmente, a ver se podemos chegar ao final a unha definición moi esquemática que nos permita seguir traballando, que sería o que é, polo tanto, a Aula Castelao. Como ven, hai 2 partes. Esta primeira, isto que acabo de decir, respondería a 1, 2, 3, 4, 5 e 6.
a 7 sería a segunda parte do tema, é dicir, algo que nos está neste momento ferindo e que nos tiñamos que dar conta e polo que está ocurrindo, que é a desaparición da filosofía no ensino medio, non? Que vai inversamente proporcional á subida da religión no ensino medio, non? E unha conclusión final en que, no fondo, trataría de xunguir as dúas partes. E dado isto, pois, pasamos ao primeiro, cando, por que e para que da aula Castelao, é dicir, se en último caso, os 4 grandes, é dicir, onde, cando, por que e para que da aula Castelao. Ben, ali temos posto que o curso 1981-82 comenzou a aula Castelao. Evidentemente que as semanas de filosofía comenzan no ano 1984, pero para facer eso das semanas de filosofía houve que prepararse, non? Entonces, houve que preparar primeiro cales son as ideas e segunda, unha cousa fundamental, é dicir, como financiamos para realizar isto, non? Entonces, no curso ese 1981-84, empecemos a darnos conta, dándolle voltas, naquel caso, ou naquel momento, un grupo de profesores de filosofía do Seminario de Filosofía do Instituto Valle Inclán, a darlle voltas a unha serie de insatisfaccións que sentíamos, de eivas que sentíamos, non? Está moi de moda por aí que hai que ser positivo, non? Nos víamos as cousas moi negativas, non? Pero tamén tiñamos unha segunda parte, por moi negativas que somos, si loitamos podémola superar. A famosa idea que temos escoitado tantas veces, pesimismo de razón, optimismo de vontade, non? Pois tiñamos, digamos, que unhas eivas, cuyas eivas podemos sinalar nestas tres, que son a instalación, direi despois, instalación en que? A instalación na filosofía oficial. A domesticación, dábamos un ensino que en vez de educar, o que facía era domesticar. E a terceira, o peche, pecheábamos sobre nós mesmos, e non saíamos do muro da academia. Estábamos barrenando entre nós, pero non saíamos afora. Para solucionar estes tres eivas, é pola que falamos da galeguización, que sería a resposta a esta eiva, da innovación, que sería a resposta á segunda, e a participación, que sería a resposta á terceira. Paso á primeira galeguización. Ali temos unha serie de frases, pero que eu quero que simplemente lles quede esquematizado. Tiñamos tres grandes eivas. A primeira, instalarse na filosofía oficial. A segunda, instalarnos no idealismo. E a terceira, instalarnos na uniformidade. Primeiro, instalarnos na filosofía oficial. Todo o mundo que este aquí ten escoitado moitísimas veces o seguinte: a filosofía comeza no paso de mitólogo no século VII a.C. e chega hasta o século XXI. Esa é a filosofía oficial, unha clásica, normalizada, abstracta, institucionalizada, académica, etc., etc. Nos, frente a esta idea, pois dábamos conta do seguinte: esta filosofía deixa fora as filosofías contextuais. As filosofías teñen que responder á realidade. Se non responden aos problemas da realidade, as cousas que amargan a vida nesa realidade, entón é un ornato, é unha diversión. Por lo tanto, queríamos salir desta filosofía, dunha filosofía construída monolóxicamente. Só hai un monólogo. Cal é o monólogo? Desa filosofía oficial que chega de aí ca hora. E o único que se fai é comentarios de textos sobre textos desta filosofía oficial. E esta filosofía oficial que fala dun monólogos non pode establecer un diálogo porque nega calquer outro suxeito que non sea este. Entón, frente a ese monólogo ten que haber un diálogo. Pero un diálogo haino se admites que eu son suxeito como a ti. Pero se ti me obxectivas a min, eu non podo falar contigo, eu son un obxeto para ti. Tiño que escapar desto. E tiño que escapar desto, ademais, por unha segunda razón. Porque cal é a segunda razón? Que estou falando dunhas cousas chamado cogito, chamado númeno, chamado ile, chamado morfé, chamado argé, chamado tal. Dixo, pero isto que é? Isto é para xustificar, simplemente vale para xustificar e legitimar quen creou esta filosofía, pero non vale para meterme nos problemas reais da vida. E era o que estaba dicindo, que nos metía, digamos, nun idealismo, pero non pasaba ao materialismo. O materialismo non é ningunha outra cousa máis que darse conta que a vida, a realidade, o que ten que crear a miña conciencia.
ten que crear as respostas que eu teño que dar, etc. E o terceiro, pois, era, digamos que, a ausencia do espacio e do tempo. A ausencia do espacio e de tempo. De que espacio de tempo? Do espacio do tempo onde vivo, dos problemas onde vivo, e as que esta filosofía ten que lle dar resposta, porque nace dese medio, e ten que responder, digo, a ese medio, e non pode permitir que ninguén fale por el dese medio. E, ademais, ten que responder a todas as realidades dese medio e ser construída, mediante a lingua propia dese medio. Por lo tanto, como vedes, frente a unha instalación nesa filosofía abstrata, unha filosofía contextual, construída desde o seu propio medio, desde os problemas do medio, e coa lingua dese medio. Esta era a galeguización. A resposta, polo tanto, era a galeguización. Esa palabra galeguización non nos gustaba excesivamente, porque é un término galeguización, pois hasta uso o señor Feijóo. O galeguismo non sei ben entendido. Non era eso a nosa idea. A galeguización era a incorporación ás nosas aulas dos problemas reais onde nos toca vivir. O segundo gran eiva é a innovación. Ali temos posto, a innovación tamén era a resposta a tres grandes problemas que nós tiñamos. O primeiro é a resposta á pedagogía oficial do momento. A segunda era a resposta á obediencia. E a terceira era a resposta ao medo á liberdade. A primeira é a resposta, dixen, á pedagogía. Nós partíamos desta idea: a educación non é comunicación, a educación é imposición. Cousa distinta é o que eu impoña. Se impoño que todos somos iguais, non é igual que impoña que todos somos desiguais. Entón, o que lle teño que deixar claro aos alumnos que tiñamos diante era que todo ensino é unha imposición. Impoñense uns valores. E o que ten que quedar claro é que vos dedes conta en cada unha das aulas nas que entrades cales son os valores que se vos queren impoñer. Sobre todo atacábamos dúas pedagogías que estaban moi de moda. A pedagogía do que se chamaba natural, de Rousseau. En cada un ben escrito isto, agora hai que deixalo ca flor, etc. E se, polo tanto, eu non respeto isto, pois eu estou traumatizando, etc. Deixando un rapaz por aquí, eu estou tomando un café, tírame un vaso encima de que tal, pero non o vou como eu vou chamar a atención que o traumatizo, non? Frente a isto, dice, non hai tal pedagogía natural, como dicía Rousseau, nin hai ninguna pedagogía non directiva, como decía Platón, etc., sino que a pedagogía ten que lle quedar claro desde o primeiro día o siguiente: que toda pedagogía é imposición, é que hora do que eu trate de impoñer, é que, polo tanto, a mellor pedagogía é a que te deixe clara os fines, pero que non se centre nos medios. Os medios, en último caso, teñen que estar ao servicio dos fines, e os mellores medios serán aqueles que leven os teus obxectivos, os teus valores, a que sean entendidos, comprendidos e, sobre todo, practicados por os alumnos. Esta primeira idea pasamos á segunda. Ordinariamente pensamos que, polo tanto, eu son o que sei e tú eres un ignorante. Isto é o que, utilizando as palabras de Paulo Freire, se chama educación bancaria. Eu son o que sei, digoche isto, tú, amén Xesús, aceptas inmediatamente o que estás, e tú, polo tanto, eres unha persoa absolutamente vacío que teño que encher. A idea non era esta. A idea era, ti educaste, ti eres responsable de ti, tú eres un ser moral, ti construyeste, ti eres propietario de ti. Cousa distinta que eu che diga isto, pero que che teño que deixar claro é que abra os ollos, te des conta, e logo, evidentemente, hasta che poiden exixir facer este examen ou este outro, pero sei o que pretenden conmigo. E se, polo tanto, facemos isto, evidentemente que ti podrás repetir o que eu che pida, pero tú eres quen te estás construindo a ti mismo. Estás sendo un ser para sí e non estás sendo un ser en sí. E o terceiro, polo tanto, é ligado con isto. Se ti agora renuncias a facer isto, estás tendo medo á liberdade. Estás tendo medo a ser propietario de ti.
Estás sendo medo a irte definindo, sabendo que todos os actos da túa vida son definitorios e non hai ningún definitivo máis que a morte, efectivamente. A estas eivas e con estas respostas era o que nós entendíamos por innovación. E o terceiro gran obxectivo, a gran eiva, decíamos que era o peche sobre nós. Tres grandes peches. O peche sobre o eu. Dice, eu teño a miña cátedra, aquí non me ven ninguén, para eso aprovei a miña cátedra, non? O segundo, o peche sobre, que está hoxe tan de moda. Todos os líos que hai no ensino son ese. O peche sobre o currículum. Teño que explicar isto, acabouse isto, porque despois hai unha prova de selectividade, etcétera, etcétera, etcétera. E o terceiro, pois, sería o peche sobre a propia academia, as aulas do instituto onde estábamos. E se alguén non quere salir de aí, pois, efectivamente, pois está sendo un demagogo, etcétera, etcétera. Nós o que queríamos dicir, se os problemas son reais, se vivimos os problemas reais da sociedade, temos a obriga de salir afora e de falar e de presentar as nosas ideas porque creemos nelas. E se crees nelas, o menos que podes facer é sair afora, presentalas, para que todo o mundo poida contrastar, deixarse interpelar, responderche, etcétera, etcétera. O que se está pedindo son as tres P's: pobo, praza, palabra. Ben, e nos para levar isto a cabo, pois intentamos eses 5 medios que están escritos aí. O primeiro, un congreso anual, volveremos falar sobre isto, por se non digo nada máis que o cito. O segundo, unha serie de seminarios. Un terceiro, publicacións. Cuarto, intervencións. E cara aos anos 2000, alguén está aquí presente que fixo eso e moi ben hasta hoxe, unha páxina web. E sin máis, isto era, e volvendo atrás, o porqué, o para qué, o onde e o cando. Se o fixen mal, o obxectivo era este. Pasamos ao punto 2. O punto 2 titúlase As semanas de filosofía. Seguimos. Estas tres partes, historia, castelao, problemas. Empezamos por primeiro. Recordades que eran as 5, non? Un congreso, seminarios, publicacións, participación en congresos no que fose, e finalmente a páxina web. Ben, historia. Aparece ali que a mellor maneira de facer unha historia das Semanas Galega de Filosofía sería pasar os cartaces das diversas semanas. Iso sería moi longo. E por outro lado, aquí na Casa das Campás está feita unha exposición das 30 semanas, por lo tanto, pois eu creo que sería repetir, e ademais creo que é necesario, que dado que nos tratou tan ben neste momento en moitos outros, como direi máis tarde a Universidade de Vigo, pois visitalo aquí, que ademais queda pegado, non? Por lo tanto, a primeira idea. A segunda idea que dicía ali é que cada cartaz ten unha idea forza. Cal é a idea forza? Que significa forza? A enerxía. Cal é a enerxía de cada semana? O tema da semana. Cal é a enerxía, a idea forza desta semana? A memoria, non? Para potenciar esta memoria, ou esta idea forza, nos incorporamos un debuxo, cuyo debuxo tamén tratamos de que leve consigo un texto para potenciar máis esa idea forza. Finalmente, o que timos posto aí é que as 7 primeiras tratamos de que dibuixantes de Pontevedra ou persoas que traballaban en Belas Artes ou que tiñan ideas nos fixesen ese cartaz e se sentisen, por así dicir, corresponsables del. Pero a partir da 7ª, pois centrámonos en Castelao, e esa é a razón da segunda parte de por que nos centramos en Castelao. Entón, o que quero pasar agora a Castelao é responder con estas 3 ideas ou 4 ideas que están postas ali. Por que Castelao? Está posto ali visibilidade. Segundo, que non vexo desde aquí, facer pensar. Perdonen que teño aquí
o esquema non o teño diante, e polo tanto desde lonxe non o vexo. Visibilidade, segundo, facer pensar, e moral pública. Explico. A primeira nota que eu quería recalcar era que Castelao o que quere facer é visible o visible. Non visible o invisible, visible o visible. Ver o que está diante é difícil. E o que se está ocurrindo é que iso que está diante non o vemos. Explico moi ben Chomsky, dicindo que hai dous grandes problemas epistemolóxicos. O problema de Platón, que consiste como tendo tan pouca información sabía tanto. E o problema de Orwell é como tendo tanta información sabía tan pouco. Non se estaba referindo a Orwell, estábase referindo a que todos os que estamos aquí, tendo tanta información como temos, como sabemos tan pouco, como temos tan poucas ideas? É que será un obxectivo eso. A idea, por lo tanto, de Castelao era esta. Primeiro, facer visible o visible. Recorda, para poñer un exemplo, aquel señor que chega e vai ali o paisano que agorra así falando con ela, e dice: a túa filla xa será unha moza, E claro, quedas un así mirando. Eu recordo que fixen nunha aula e ao cabo así de 15 minutos ou así sale un berrando: pero mira que fillo. E dices: que pasa? É que non entendía. Dixe: claro, é que iso non ocorre. Mira ti, facer visible o visible, a primeira das ideas. Segundo, facer pensar. Castelao non quería divertir, quería desacaugar, e que a xente se puxese a pensar. Ningún dibuixo de Castelao deixa pasivo a un, obrigas a reflectir sobre el para, como direi máis abaixo, pasar a donde quere que se pase. E o terceiro, moral pública. El non quería facer unha moralina, quería facer unha moral pública no sentido de que nos désemos conta de que problemas existían, por que existían, e por que non podemos ser pasivos frente a estes problemas. As teses centrais de Castelao son esas tres que están postas aí. Autonomía do debuxo. O debuxo non necesita ser coloreado, esa é a pintura. A pintura sí que representa a realidade, pero eu non quero representar a realidade, dice el. Eu quero facer visible a realidade, non representala. Representala xa está adiante. O que quero é facela visible. E cando a fago visible, se a penso. Segundo, distinguir debuxo e texto. É tan importante o texto como o debuxo. Todo o mundo que este aquí recorda, pois eu que sei, o El Roto, non? E sabe o que significa. El mesmo reconoce que un dos seus mestres foi Castelao, ou é Castelao, perdón. O texto é tan importante como o dibuxo, por eso falei antes de dibuxo e texto. E o terceiro, facer visible o invisible. Non me contradigo co de arriba. O que quero facer dicir é o seguinte: o que se está tratando nestes momentos é que o que é visible se volte invisible. Ben, como fai isto? A través deses tres grandes pasos. Primeiro, presentar a realidade. A realidade é así. Segundo, unha vez que presenta esa realidade, o que mira isto, con simplemente velo, sinte dentro de sí o problema. E este sentimento interior leva ao que está posto aí, unha melancolía que activa, unha saudade de futuro. Que quere dicir? Isto hai que solucionalo. E como isto hai que solucionalo, unha de dúas. Ou saio por aí a dar tiros, ou utilizo un medio non violento. E ese medio non violento, cal é? O humorismo. O humorismo que é dicir as cousas sin que se note, pero que ti te ves obrigado, cando escoitas isto, a ter que reflectir, a ter que te enfadar. Enfadar con quen fixe ese dibuixo ou enfadar co problema, pero tes que te enfadar. O que el decía é que se enfade, evidentemente, cos problemas, non con quen fixo eso. Como ven estas 4 consecuencias de todo isto? Cal é? Compromiso. Dice el que eu non veño aquí. Se alguén quere ler un texto asombroso, lea o prólogo o álbum Nós. Dice, eu non viñen a dibuixar as farturas das festas,
das bodas, nin as diversións das festas, e vai citando, etc., etc., dixe, veñen a dibuixar as angurias dos labregos e mariñeiros. Primeiro, compromiso. Segundo, desacougo. Desacougar. Dice el que dedica eso aos licenciados da universidade, amas de cría do caciquismo, que logo virán a decir o que virán a decir. Desacougalos e desacougar a todas aquelas persoas que cumplen un papel semellante. Desmontar a prioris, que quere dicir? Sacar a xente da súa tranquilidade. E, finalmente, concienciar. Todo o mundo sabe que é concienciar. Concienciar é darse conta da realidade que influye en min. Decía Paulo Freire que antes de aprender a ler, hai que ler a realidade, porque é esa realidade a que no fondo se reflexa en min e dá lugar ao que eu son. Ben, todo isto tiña como un obxectivo. Cal era o obxectivo? De contestar a esta pregunta: por que lle puxemos a esta aula Castelao? Por todas estas razóns. Evidentemente que debatemos, dice, pudo haber chamado, pois eu que sei, aula, hasta falamos dunha serie de nomes, como por exemplo Lousada Dieguez, como Vicente Viqueira, como Francisco Sánchez, por certo, nombre dun instituto de Tui, o que o ano pasado me entero que lle cambian o nome de Francisco Sánchez e lle poñen o nome non sei de quen, que non sei quen era, que debe ser unha persoa moi importante. Pero por aí vai a filosofía, non? Francisco Sánchez. Espinoza, porque Espinoza ainda, algún descendente de Espinoza, era, por exemplo, Lousada, estaba ligada a Pontevedra, a Galicia pola familia, Espinoza, Rosalía, Xeria, Indalecio Armesto, porque era aquí de Pontevedra, como ben traballou o profesor Barreiro, etc., etc., pero por as razóns todas anteriores, por eso se lle chamou Aula Castelao. Aula, por qué? Pois aula porque pensábamos que fose unha pequena reunión de xentes, que fósemos ali entre nós a falar dos problemas eses que tiñamos, e ir a falar e debater, contrastar, estaríamos de acordo, en desacordo, etc., etc., pero que isto foi nos primeiros anos, despois, anto o que se abriu, anto o que foron as semanas de filosofía, pois houve que deixar de lado, digamos, casi que o debate, e pasar a ser organizadores e os problemas xa non eran as ideas, senón eran como logramos os cartos, como logramos responder sobre todo as tres grandes problemas que están aí. Que problemas houve na semana de filosofía? Os mismos hasta hoxe. Asistencia, financiación, recoñecemento. Asistencia desde o primeiro ano. Ainda recordo ao inspector señor Requejo enviando un documento a todos os institutos nos que dicía só pode existir un profesor a eso, porque é unha perda de tempo. Eso non o dicía, pero dicía de outra maneira máis fina. E eso que xa ganáramos co que era director xeral de ensinanzas medias naquele momento, o señor Almuña Loeda, dicindo que non había ningún tipo de problema, pero despois estaban en problemas entre eles, etc., etc., etc. Foron unhas cousas asombrosas todo aquilo. Asistencias, chega hasta hoxe. Chega hasta hoxe. Segunda, é fundamental, é central, é o que determina. A vida é o que determina a conciencia, a vida dánola a economía, o demais son idealismos, non? Financiación. A Aula Castelao todos os membros da Aula Castelao poden facer o esforzo que sea, xa o están facendo, pero que non teñen cartos. E se non hai financiación, pois non pode facerse isto. Eles poden entregar todo o que sea, pero outra cousa non. E a terceira punta é o recoñecemento. Todo o mundo sabe que sigue sendo o problema da hora. É dicir, nun momento de titulitis, pois saber, isto váleme por sesenios, non me vale, este é homologado, non é homologado. O problema deica hoxe, de maneira que converten as persoas que están facendo un traballo a unhas persoas, ademais, que teñen que estar vigilando se un firmou, se deixou de firmar, etc., etc. En que termina isto? Pero o peor de todo é persoas que incluso asisten a isto e non escoitan nunca, simplemente veñen a firmar e por encima despois denuncian na mesma consellería que eu firmei e nunca fun ali. Ese é outra cosa. Son os mesmos problemas que chegaron de Eica hoxe. Por favor, o terceiro. Ben, o terceiro que ten posto aí é estilo das semanas. Estilo non é método. Estilo é a maneira de amosarse, de presentarse. Como se amosa ou se presenta a Aula Castelao? Nunha estructura, saben todo o mundo que unha estrutura é un conxunto de elementos interdependentes.
E cuyos elementos interdependentes, vamos a poñer aí nos actos agora, pois son isto. A Aula Castelao divídese en tres grandes partes, en tres grandes actos, mañá, tarde e noite. A mañá, aí temos escrito, ten uns obxectivos. Cales son? O tema. Neste caso, cal é o tema? A memoria. E cal é o que se pretende con ese tema? Responder a estas tres ideas que temos aí, non? Fondura, contraste, actualidade. Fondura, hasta onde se chegou nese tema hoxe? Contraste, traer, podendo ser, a maior número de persoas con ideas absolutamente diferentes para que entre sí contrasten as súas ideas, propoñan ideas distintas, se interpelen, contraste. E o terceiro era actualidade. Houve unha época que para a nosa actualidade era a bibliografía. Que bibliografía hai? Non é realmente a idea, a bibliografía, senón hasta onde se chegou hoxe, pero sobre todo que perspectiva de futuro, a onde se pode ir. Estes serían os obxectivos da mañá. Dúas realidades, segunda idea que está posta aí, e que son o centro da mañá: interdisciplinaridade e interculturalidade. A filosofía tense que ver coa realidade, dixemos antes, e a realidade quen nos informa dela? As diversas saberes, as diversas ciencias. Entenderáse agora por que por Pontevedra e polas mañás pois pasaron, pois eu que sei, físicos, químicos, biólogos, historiadores, políticos, etc., etc. E foi unha crítica sempre esta. A crítica era, pero como sendo unha semana de filosofía pagan un biólogo que ven aquí? E dice, é que facémolo a conciencia para que nos informe da súa realidade. A súa realidade, é dicir, do seu sistema, da súa disciplina, cales son os métodos, cales son os obxectivos, pero para deixar claro que desde a súa disciplina non se solucionan os problemas, nin se solucionan sumando as diversas disciplinas. O que se tai que facer era unir, non é unir tampouco, sino escoitar. Escoitar a todo, de maneira que ti, escoitando a todos o que estás escoitando, volvendo a repetir, pois sexas capaz de responder a esta pregunta: a racionalidade da razón. Que significa a razón? Non tanto como funciona a razón neste campo ou neste outro, sino cales deben ser os camiños da razón. Ben, a interdisciplinaridade. O segundo que temos posto, a interculturalidade. Que quere dicir a interculturalidade? Decíamos que todo pobo, todo país, ten ou necesita ser suxeito do seu logos. Se é suxeito do seu logos e non os traemos aquí, entón estánnos manifestando cal é o seu contexto, cal é a súa fondura, cal é os problemas que existen. E, polo tanto, estou no respetando como suxeito, estou no escoitando, e o único que quero é agora contrastar con el, pero deixando sempre claro. Eu non te quero asimilar, nin quero que me asimiles. Eu non te quero interculturalizar, non te quero que me interculturalices. Quero que me respetes como persona con pensamento propio, como país con pensamento propio. Pero o que non podría ser era eu, persoa, suxeito, se non estou disposto a escoitar a todo o resto que son suxeitos como a min. As dúas notas fundamentais da Aula Castelao polas mañás son a interculturalidade e a interdisciplinaridade respondendo a ese tema. A continuación temos posto a diferenza frente á desigualdade. O que dixen antes, a diferencia enriquece, a desigualdade empobrece. Traer aquí a diversos suxeitos con palabras, con ideas diferentes, esta é unha riqueza. O que é unha pobreza é a monoculturalización, en que o único que fai contigo é reducirte ao obxecto e que te incorpores a esa filosofía única que decíamos que empezara no século VI e terminaba no século XXI. Esa é a pobreza que veremos máis adiante. Hoxe chegou ao culmen, que é a falar dunha única e exclusiva filosofía, que é a globalización. Como se ve dos tres grandes obxectivos da Aula Castelao, a sesión da mañá, cal é o obxectivo? A innovación. A segunda parte ou segundo acto
das semanas de filosofía é a sesión de tarde. A sesión de tarde ten como obxectivo a realidade concreta de Galicia. A esta realidade concreta de Galicia aplicamos a interdisciplinaridade e a interculturalidade. A interdisciplinaridade que significa que todos os científicos de calquer campo se presenten aquí a informarnos da realidade de Galicia. A interculturalidade, entre vírgulas, céntrase nestes tres grandes temas que están aí escritos. Os tres grandes temas serían estes: situación e liberdade, tradición, resistencia, liberación, opresión. Que quero decir? Aquí hai moitas persoas que estarán dicindo galego, pero eu, claro, se nazco nun país que se chama Galicia, con unha lengua propia, etc., estáme situando. Non son libre. Eu son un individuo, fulano de tal, que pódeseme permitir hasta ter o eu empalmado. Pero, en fin, como se chama? Son tal, pero eu non son de ningún país. E dice, non, a resposta, pois é esa, primeira contradición. Situación, que? Liberdade. O vivir nunha situación non significa que este un sitiado, nin que este nunha cárcere. Estar nunha situación, esta situación pode che dar limitacións, pero tamén che dá posibilidades coas que construir a túa liberdade. Podes te sentir vinculado ou desvinculado coa realidade. Pero ese é o problema, non? A situación e a liberdade. Creo que todo o mundo temos escoitado aquí moitas veces quen se Ordinariamente toda cultura, todo pobo, ten unha tradición. E esa tradición foi, por así decir, eliminando outras tradicións. Pero estas tradicións non queren desaparecer, entón resístense a desaparecer. En un momento determinado queren decir, eu tamén estou aí. Pois era tamén a segunda contradición que queríamos facer presente. Facer presente certas tradicións que no transcurso da historia de Galicia foron, por así decir, que desaparecendo ou están aí dormidas esperando algún día a despertar. Pero o gran problema de todos é a última, liberación e opresión. En Galicia sigue existindo clases sociais, non é unha alucinación. Siguen existindo contradicións de clase, de xénero, que sei eu, de idade, da natureza, etc. Unha serie de contradicións. E non é igual quen nestas contradicións se sitúa na tese, na opresión, que se sitúa na antítese, que sería que oprime, que é oprimido, e a síntese que sería a liberación. As dúas, presentar sempre quen viñera a facer ou tratar a poñer diante dos nosos ollos isto. As noites teñen como obxectivo a divulgación. Divulgar non é vulgarizar. Divulgar era para nós facer partícipes do que estábamos facendo con todo o mundo. Sobre todo con que todo o mundo? Ca xente de Pontevedra. Que se sentisen representadas, que se sentisen donas de isto. Daí que temos a seguinte punto, participación e apertura, que puidesen participar aquí e que puidesen ofrecer as súas ideas, que se sentisen conectados con isto. Esta cidade que fora unha cidade de encontro, e foi unha cidade de encontro, unha cidade onde se abriron campos desde tesinas, tesis doutorais, eu que sei, comunicacións, etc. E a terceira idea que quería recalcar era que tamén mediante esta divulgación pois fósemos capaces de decirle á xente, que volverei e deixarei no aire, falarei dela no punto 7, que é a necesidade de ter unha ideoloxía. Sin ideoloxía somos cegos. Se eu a calquera dos que este aquí lle digo que me vai agora a aula do lado, vamos a poñer que houvese aquí unha aula, e me trae un bolígrafo, se non ten unha idea de bolígrafo non ve nada. Pois eso ocurre ao que non ten ideoloxía. E a idea era meter na cabeza da xente que sin ideoloxía somos cegos. E, polo tanto, a necesidade da ideoloxía. E que non todas as ideoloxías son iguais, etc. A continuación teño posto aí saber, ignorancia, actuación. O problema de hoxe
en día non é non saber, temos información, pero tamén temos bastantes menos ideas que cando eu estudaba. O problema de hoxe en día, a ignorancia non é tampouco por non saber, por non ter información. A ignorancia hoxe é por información. E se non teño ideoloxía, non sei como organizar, xa o direi máis adiante, esa hiperinformación. Pero, sobre todo, para que necesito eu unha ideoloxía? Para actuar. Eu teño que actuar. Agora teño que sair para fora e teño que facer unha actuación tan simple como esta. Teño que facer unha reflexión sobre o que tú estás dicindo. Bueno, pero por que penso así? Por que actúo así? Por que non actúo de outra maneira? Eu non sei se todo o mundo se dá conta que nós estamos actuando continuamente. E como actuamos se non temos unha ideoloxía que nos dirixa nesa actuación? Ben, en canto ás formas da semana, aí ven como é a forma: presentación, descanso, debate. Isto ouvímolo, por exemplo, hoxe na sesión de mañá, unha presentación, un descanso e logo debate sobre esa presentación. Isto mesmo queríamolo facer na sesión da tarde e na sesión de noite, pero dado o tempo de deixar para comer e a xente que necesitaba falar entre sí, pois vímonos obrigados a comenzar ás 5, terminar aproximadamente hacia as 7:30 para que a xente descansase algo e podías entrar no da noite, porque do contrario non había forma de realizar esta sesión da tarde. E o mesmo ocorre que a sesión de noite, que comeza ás 8, se houvese un descanso no medio, pois a xente iríase polo menos xa nada, xa non tería gana de ninguna de debate, e por encima ás 10 hai que cerrar isto, non se pode continuar, non? Ben, esta estructura, no fondo, tiña estes obxectivos, estes 4: evitar o combate, o que se quere aquí é debate; evitar a polémica, o que se quere aquí é a dialéctica; evitar o insultar, o que se quere aquí é contradicir; e, sobre todo, evitar o ridiculizar, o argumento ad hominem. Dice, pero como unha persona tan fea pode dicir unha idea que sea respetable? Nunha palabra, evitar o estilo tertuliano, que todo o mundo reconoce, do berro, do insulto, da interrupción, etc., etc., etc. Este é o estilo da aula Castelao, que, como dixen, non é un método, é como se presenta na Semana de Filosofía. Pasamos ao cuarto: resultados. Aí temos, vouno, desde logo, facer moi rápido, porque vexo que me estou detendo moito. 32 anos de traballo, non fai falta que diga máis nada. O froito, aí están, ponentes, comunicantes, etc., etc. Por Pontevedra pasaron todo o mundo, máis de 450 ponentes de todos os ramos de saber, non vou a decir nada. Importante o segundo que está aí: comunicantes. E aquí vou dicir un pouquiño, o resto paso tamén deprisa. Eu non sei se se deron conta no que entregamos hoxe, por exemplo, na carpeta, que hai 20 comunicacións. Pois agora botenlle o que houve nos 30 anos. Este é un traballo impresionante. E o gran problema, e a nosa, digamos que, derrota, é como non pudemos presentar esas comunicacións, pero a estrutura da semana non o permitía. Polo tanto, a nosa solución cal foi? Editalas abaixo co seu ISBN, e que, en fin, e a xente, pois, que os lee, os pense, nun momento posterior ou durante a semana. O nosas desculpas con esos de comunicantes e o agradecemento. O seguinte que teñen posto aí: seminarios. Seminarios serían un acto de un día ou 2 días sobre un feito importante que houvese que debíamos nós facer unha reflexión sobre el, pero é que fixemos moitos, desde logo, hasta aproximadamente, teño aquí señaladas 24 ou 25 seminarios, pero que estes seminarios tiñan 2 ou 3 inconvenientes. O primeiro de todo é que a xente que vai aos seminarios, pois traballa. Digo que queira o señor Berra e compañía, os ensinantes traballan, e a xente que este aquí traballa.
Polo tanto, non lle queda moito tempo para vir, se ademais vai a vir a Semana de Filosofía. Pero por encima había unha razón económica. O que os podía financiar ese seminario, pois financiano, pero logo cando falábamos da semana, dice, é que xa axudei antes. E, polo tanto, problema, non? E a terceira e última, pois era que o voluntarismo dos organizadores chegaba un momento en que dicía, pero eu non podo seguir así, se non vivo só e exclusivamente para isto. Pero o noso agradecemento a todos os organizadores destes seminarios e a todos os que participaron nestes seminarios, e que non vou dicir ningún ou citar ningún para que non me alarga máis. O seguinte que temos aí publicacións, non vou a dicir nada, 8 grandes publicacións, algunha delas incluso anterior a mesmo comenzar a primeira Semana Galega de Filosofía, etc. Premios aí teñen, xa timos recibidos 8 ou 9 premios, tampouco vou a citar, e é moi importante a última páxina web nunha cousa, porque permítenos seguir en directo a semana e permítenos conectarnos a distancia. Moi importante, agradecemento a quen a construíu ao principio, quen a está actualizando, etc. etc. En conxunto, que nos deu todo estes 32 anos? Capital simbólico, sabe todo o mundo que é un símbolo, símbolo é unha concentración de realidade. Eu sempre poño o exemplo, como a creen un concentrado de polo, pois ese concentrado, ese símbolo, a memoria, e todo o que hai alrededor da memoria, que agora se convirte nun excedente ideolóxico, que quere dicir que non queda para ti o que ven aquí, deixo aí para que calquera poda aproveitarse de él, un excedente ideolóxico. E mediante este excedente ideolóxico, mediante este capital simbólico, para facer visible o invisible. Ben que hai un interrogante que quere dicir, máis que facer visible o invisible, que era non deixar que o visible se oculte, como é, por exemplo, a explotación da mão de obra, etc., etc., todo o que vostedes están respirando igual que a min todos estes días. Pasamos ao financiación, tamén vou a repetir moi rápido porque me quero centrar nos seguintes puntos. Ven aí que está posto medios e esforzo, non sei o que xa dixi, a Aula Castelao pode facer o esforzo que sea, pero carece de medios, e se eses medios non lle fosen concedidos polas institucións que están aí citadas, pois non se podría realizar. Daí o recoñecemento e o agradecemento a esas institucións que teñen dúas categorías ou dúas notas. Primeiro, que son institucións públicas. E segundo, son institucións públicas e nunca nos pediron nada por financiar isto. É de persoas ben nacidas, decilo en alto. E agora aí teñen unha serie delas, Concello de Pontevedra, Universidade de Santiago e Vigo, a Xunta de Galicia, desde as Consellerías de Educación, Cultura, etc., etc. A Caixa, voume citar aquí, creo que todo o mundo que está aquí sabe que non estamos no noso lugar onde estivemos sempre. Creo que o dixo o alcalde a mañá ben claro. Un país ao que se lle rouba o seu a banca pública é algo tráxico. Porque como podemos construir un país se non temos unha banca nosa? É a terceira desamortización. Tras a desamortización do campo e a desamortización da industria, chega agora a desamortización bancaria. É unha traxedia. Simplemente. Deputación, Colexio de Abogados, Instituto Valle Inclán, sempre estuvo ao noso lado e ali radica a Aula Castelao e o Parador de Pontevedra, que sempre tratounos como se fora a súa casa. Saben todo o mundo que os paradores son tamén institucións públicas. Todas isto que nos deron. Aí temos tres palabras: oportunidades, posibilidades, realidades. A palabra oportunidade é unha das palabras máis asombrosas que se poden botar unha cara. Que ten todo o día todo o mundo a palabra oportunidade na boca. Dice, esta é unha oportunidade. Vou á praza e dice, cantas oportunidades. Como non leves cartos no bolsillo, menuda oportunidade. O único que se fai é crecer os dentes. Pero aquí non foron oportunidades. O que nos está dando con isto é posibilidades. Que son posibilidades? Aí tes a medicina, tes aí o médico, a sanidade pública, a educación pública. Agora, se queres, aproveítate delas. É unha posibilidade.
Non é unha oportunidade, é unha posibilidade. De ti depende que agora te aproveites ou te deixes de aproveitar dele. E esas posibilidades permítenos unha realidade. Que realidade? En que cada quen dos que este aquí pode seguir barrenando, transformando a súa cabeza e dándose conta se necesita ou non necesita unha ideoloxía e por qué. Pasamos ao punto sexto. Vou moi rápido, pero quería te dedicar un pouco. O punto sexto pregunta o futuro. Esas tres cuestións. Ten futuro a aula Castelao? A aula Castelao acaba aquí? A aula Castelao debe seguir? Ten futuro? E aí teñen a falarse das frases. Os problemas siguen. E se os problemas siguen, non queda máis narices que a ter futuro. É unha cousa tan simple como a seguinte, que moitas veces nos ten pasado a nós a todos pola cabeza. Hoxe o difícil non é ser de esquerdas, o difícil é non selo. É dicir, o problema consiste, ten futuro a aula Castelao, dixe, como non vai a ter? Se os problemas siguen, e aí teñen os problemas siguen os problemas da galeguización, siguen os problemas da innovación, siguen os problemas da participación. Eu non o vou a decir porque senón nos eternizamos. Simplemente, voume centrar en dous simplemente, voume centrar no problema da lingua. E temos posto aí no problema da lingua dúas cousas, desclasamento e auto-odio. Non vou dicir ninguna outra palabra, se despois falamos, se queremos, de cada un destes puntos. O primeiro é o desclasamento. Hoxe sigue sendo verdade aquilo que dicía Noriega Varela, o poeta da Serra da Canda, é dicir, a serra que está entre Abadín, Pastoriza e Mondoñedo, que dicía máis ou menos isto: hai quen non ten para un pitillo, nen sementa un grau de millo, nen ha de herdar un rego, para dalle azoutes aos fillos para que non falen galego. Sigue sendo hoxe. É unha cousa asombrosa que a lingua entre no Parlamento, entre no ensino, pero que non se fale. E non se fale porque eu me desclasei. Desclasar saben todo o mundo que é aquel que obxectivamente é unha cousa, pero subxectivamente creese outra. Eu sempre lle repetía nas miñas aulas para explicarles o desclasamento que eu votara o ano anterior chorando todo o ano porque non había dereito que eu non xugase na NBA. Ben, todo o mundo ríndose, dixo, bueno, o que se desclase é exactamente o mismo. E ti, polo tanto, se faz eso, eres igual de parvo que a min. O segundo é o auto-odio. Simplemente, xa digo que non vou falar máis, o auto-odio, eu non podía dicilo con mellores palabras que o gran autor teatral Tirso de Molina, que estaba entre Lope e Calderón. E Tirso de Molina, que tiño moita relación con Galicia, decía o seguinte: jamás yo mi patria niego, Galicia es mi natural, y no es poca maravilla que el gallego acá en Castilla diga que es de Portugal. Ben, acaba aquí, o fácil é eso. Eu digo agora a xente como a Monse, bueno, eu xa traballei, xa fixen bastantes anos, etcétera, etcétera, agora que veñan outros, en fin, non se pode xubilar da súa cultura, porque se se xubila, isto desaparece. Esta sería a terra de ningures. O ético, todo o mundo sabe que a ética non é esa moralina de que falarei un pouquinho máis adiante, senón a ética é a responsabilidade social, dado que nos está caendo. A ética non nos pode permitir unha ética social que isto acabe aquí. Debe seguir, aí teñen, foros abertos, pero claro, foros abertos onde están? Hoxe foros abertos non existen, son todo propiedade privada. E como é propiedade privada, eu ves aquí ou deixas de vir se a min me interesan as túas ideas ou, sobre todo, se me das cartos. Exixencia social. Hai unha exixencia social que é que ten que seguir, porque senón este pobo suicida acaba unha vez máis de algo que de alguna maneira, polo menos na semana depois que lle permitía darse conta de que estaba suicidándose. Os sentimentos van por un lado, poden ser, pero que se debía impoñer que era a racionalidade. Ben, e pasamos ao punto sétimo, o pensamento filosófico. O pensamento filosófico é, como recordan, se os anteriores tratei de contestar as 4 primeiras ou as 5 primeiras, que é isto, cando, onde, por qué, para qué e como, aquí quero centrarme na filosofía, pero desde dentro do que fixen antes.
E vou partir de dúas tesis que están aí escritas, que defende a Aula Castelao. Primeira, necesidade de pensamento. E vou dicir simplemente unha razón. Hoxe todo o mundo sabe que nós vivimos nunha sociedade que está dominada pola comunicación. E esta comunicación ten tres notas. Hiperinflación, instantaneidade e fragmentación. Se isto é o que está ocorrindo, ou teño un sistema que organice isto, ou que fago? Necesidade é o que vou a decir para responder a iso, necesidade do pensamento. Pero, ademais, o pensamento é esencia da liberdade. O ser humano non só ten liberdade, senón que é liberdade, como dicía Sartre. E cada acto que eu executo teño que dar razóns de por que fago isto. Teño que dar razóns a min e aos outros. E para iso necesito pensar. E se non o fago, outros pensarán por min. E ese é o que se intenta, o suprimir as ideoloxías, o suprimir todo tipo de pensamento que me faga, de todo tipo de saber que me faga pensar. Ben, estas ideas, necesidade dunha ideoloxía, contradícenas dentro da filosofía de hoxe, iso que temos posto aí, imperialista e posmoderna, as dúas postas a conciencia. Imperialista e moderna. Filosofía imperialista. Hoxe, para non ter esa palabra na boca, a esquerda escapa de todo isto. A mesma esquerda. Sabe todo o mundo que o capitalismo pasou por tres fases: mercantil, industrial e imperialismo no que estamos hoxe. E ese capitalismo imperialista, que hoxe non son os estados, os imperios, senón que son as transnacionais, pois desde a idea do fin da historia acabouse, non hai máis que unha ideoloxía, acabouse a historia. Vai a defender que existe unha ideoloxía, pero existe unha ideoloxía única. E cal é esa filosofía única? A filosofía neoliberal. E que vou a defender ou a definir con unha definición de Raúl Fornet, e que dice así: o imperialismo, hoxe chamada globalización, é a fase presente da expansión capitalista na que, a través de complexas estrategias económicas, políticas, culturais e ideolóxicas, se está levando a termo unha exitosa transformación das condicións de vida no planeta, coa finalidade de homoxeneizar e monotonizar segundo as exixencias do mercado capitalista. Como vemos, as 4 notas que Fornet acaba de dicir aí. A primeira idea do mercado. Todo aquilo que non vai ao mercado, que non se poida vender no mercado, non ten sentido. O segundo, a idea do consumo. Unha persona non é máis que un cliente. Se non compras, eres un ninguén. Mellor dito, vai desaparecendo. A terceira, pois, é a homoxeneización. Só hai unha ideoloxía. Cal é? A ideoloxía do mercado. Aquí en todos os sitios habidos e por haber. E a cuarta é a exclusión. Todo aquel que non poida mercar, pois queda, como dixemos, que excluído. Para explicar isto, esas frases que timos postas aí, que tamén nas vou pasar moi lápido, a primeira, non hai alternativa. O gran virus, NHI. Non hai máis que esta ideoloxía. E se alguén defende outra cousa, como dixemos antes, é un dinosaurio. Non hai máis mundo que este. Ou como diría o señor Rajoy, as cousas son como son. E eu teño o deber de facer isto, non hai outra cousa. Ben, primeiro. Segundo, primada do económico. Aquilo que Xamar decía que o capitalismo reduce toda a mercadoría e que a xente se reía, sobre todo determinada xente, pois hoxe dio todo o mundo. Todo é que? Todo é mercadoría. E o que non sea mercadoría, pois non é nada. Por lo tanto, se eu todo é mercadoría, o único que podo facer é lucrarme con eso. A única ideoloxía é o lucro. A única ideoloxía é ter un beneficio. E se non é isto, pois entonces hai que anulalo. Isto mesmo que se di do económico, isto mesmo aplica ao ser humano. O ser humano é un individuo. E é un individuo que se valora a sí mesmo en cuanto propietario, traballador e consumidor, pero sobre todo consumidor. Pero o peor de todo é que acepta as reglas do mercado e trata
beneficiar e sacar de lucro con el. A continuación, temos posto metafísica. Hai unha concepción do mundo. Cal é a concepción do mundo? A concepción esa que falamos do mercado, que ten os dous grandes principios, o que dixemos, non? Lucro, beneficio e, se se quere, indebida competición. Todo hai que entendelo. Desde aí e hasta onde poidamos chegar será sempre o mismo. Metafísica. A continuación que temos posto, colonización. A colonización é a negación violenta do outro. Se todo é mercado, e o mercado é igual en todos os lados, pois como se pode falar dun mercado de Galicia? Como se pode falar da soberanía alimentaria? Como se poden poñer, eso son barreiras, etc., etc. Iso é ir en contra da historia. Colonización. Pero non é só colonización, estou falando só do económico, pero sería tamén colonización das ideas. Non hai máis que unha ciencia única, unha filosofía única, unha política única, un exército único, pero incluso máis, un gusto único, un pensar, ver e ouvir únicos, etc., etc., etc. Colonización. A continuación que timos, alienación. Creo que todo o mundo é un conceito que desapareceu da linguaxe. Alienarse é vivir fora de sí. Se eu vivo no meu coche ou na miña casa ou no que sea, eu entón non estou en min, estou fora de que? De min. Pero se agora todo eu reduzco a ser mercadoría, a ser cousa, eu vivo para ter cousas, non vivo para ser máis. Estou constitutivamente alienado. A gran alienación de hoxe en día é a cacharrería electrónica. A xente non é capaz de vivir sin eso. Non vive para que un teléfono lle xegue, vive para o teléfono, ou para o ordenador, ou para o que sea. E a continuación que timos, exclusión. O que non poida comprar. A Unión Soviética era inclusivista, podía engañarse, pero o sistema no que estamos é constitutivamente exclusivista. Sin desigualdade, sin exclusión, non hai o beneficio dos poucos. Esta é a gran filosofía, que parte dunha idea. De que idea? De que hai unha filosofía, que hai que haber unha ideoloxía, pero só hai unha ideoloxía única. E esa ideoloxía única é a normal, a natural, etc. A segunda é a filosofía postmoderna. Vou dicir rapidísimamente, está moi de moda. Primeira, opinión. Parte dunha idea. Eu non é que sea e logo teña interpretación, é que son interpretación. Hermenéutica. Eu son interpretación. E se, por lo tanto, son interpretación, o que eu digo é o que é para min. Pero isto é que isto é tan... Non, eu aquí vexo unha vaca. Entonces, todo é respetable e non hai ningún outro límite que a miña opinión. Se, por lo tanto, é isto, pois veñen as tres grandes notas que están ali. E esas tres grandes notas, igual que na modernidade, os tres grandes símbolos que nos definían eran eu, razón, progreso. Aquí é non verdade, que poñemos? Non sustantividade, non universalidade. Non verdade. Non hai unha teoría do coñecemento. Cal é a verdade? A túa, a miña, cal? Pero se non hai verdade, como pode haber realidade? Porque ti dis unha cousa, eu digo outra, cal é a real? Non hai que? Sustantividade. Pero se non hai realidade nin sustantividade, ademais eu penso como penso, tampouco pode haber unha ética universal. O que a ti dices que é un valor, para min é un contravalor. Entonces, a continuación que timos? Liberdade e intelixencia, complexidade, non sei que leo ali, especialización. A idea é esta. Dase estas tres realidades, a miña liberdade, a complexidade do mundo en que vivimos e a especialidade. Non pode haber unha ideoloxía que dé resposta a estas tres. Como non pode tal, entón a ideoloxía é un problema serio. Hai que eliminala, porque non sirve. E por que non sirve? Porque no fondo é un instrumento do poder que, facendo esa sistematización, esa unificación, está se pondo ao servicio do poder, está anulando a miña liberdade, está anulando a complexidade e, sobre todo, non se está dando conta da especialidade dos coñecementos hoxe. E termino. Polo tanto, que hai que facer cas ideoloxías? Deconstruílas. Que significa deconstruílas? Ver por que apareceron, a quen serviron e darse conta o malísimas que son, etc., etc. Vamos a ver, eu se queren queden con unha idea final do que quero decir con todo eso, con esa deconstrucción e con esa opinión. Aquilo do Unamuno, no fondo quedase neso, eran
aquilo de Unamuno, que recordan ustedes que Unamuno sempre tiña unha especial forma de comportarse, que era cando chegaba sempre tarde aos actos. Se vía que empezaban, se eran medios puntuales, pois eu que sei, chegaba un cuarto de hora, se vía que tal, pois incluso media hora, etc. E cando entraba dando portazos, para que todo o mundo se enterara. E inmediatamente que todo o mundo xiraba así a cabeza, miraba para ali e dicíalles: de que se habla que me opongo? Pois isto é o consumo final que podemos falar de esa posmodernidade. Pasamos ao seguinte. Frente a isto, a Aula Castelao sempre definiu que era necesaria unha filosofía, unha ideoloxía, hoxe, como ven, non vou a decir, pois, casi anulada nos programas da nova reforma, e esta filosofía tiña que responder a estas 4 notas que aí temos posto: reflexión, argumentación, crítica e valores. Empezo pola primeira: reflexión. Reflectir sobre ti. Por que penso así? Por que actúo así? Reflectir sobre a sociedade na que vivo, cales son as contradicións que hai nesa sociedade e como esas contradicións influyen no meu ser. Esta sería a primeira parte fundamental desa filosofía. A segunda sería argumentar. Eu teño as miñas ideas e tú tes as túas ideas. Eu teño que expoñelas, ti tes que expoñelas túas. E, polo tanto, teño que saber argumentar. Cando falo aquí de argumentación, refierme máis ben á idea aquela dos sofistas, que debía ser gramática, retórica e dialéctica. Saber utilizar as palabras. A gran traxedia de hoxe é que nos rouban as palabras. As palabras que significaban A, hoxe significan no A. Gramática, retórica, saber expoñer isto, e dialética, saber debater as miñas ideas porque creo nelas, argumentar. Terceiro, criticar. A crítica non é ninguna cousa máis que isto: descubrir tras do que hai o que non hai. Algo tan simple: o que hai na ría de Pontevedra e o que non hai. Pero nunca confundir o ser co deber ser, ou instalarse con transformar. Unha persoa crítica é o que se dá conta desto, pero ademais de darse conta, sería o seguinte paso: loita para que este non hai chegue algún día a ser un hai, sabendo que aparecerán novos non hai, e tendrá que estar así continuamente loitando. Isto é o que se chama a dialéctica, non? E, finalmente, valorar. Non hai ningún ensino, nin ningunha actuación que non transmita valores, ter unha xerarquía de valores. Sería dar unha explicación de por que, no fondo, actúo eu así. Se eu realizo estas 4 notas cos meus alumnos, pois estes terían na súa cabeza unha análise da realidade crítica do que é. Análise crítica do que é, que sería a filosofía. Tendrían un sistema donde descubrir o que hai de común entre cousas que son entre sí contraditorias, e nas cuales eu non podo ser neutral, senón que teño que optar, porque non todo é o mesmo. A continuación, a filosofía no ensino medio. Teñen posto ali dereita, orientar, esquerda, asombroso. A dereita, Margaret Thatcher, cando é elixida secretaria do seu partido, visita dentro do partido o Departamento de Ciencias Sociais, deixalles caer encima da mesa os principios da liberdade de Hayek e dille: neste é no que creo. É no que ten que creer o partido. Hayek é un dos grandes neoliberais. E a continuación dalles estas 3 saídas. Primeira, sin ideoloxía non podemos actuar. Primeira idea. A segunda idea: hai que conquistar as institucións. Deixadevos de partidos, sindicatos e cousas desas a facer oposicións e a entrar no aparato do Estado. Terceira idea: hai que conquistar a linguaxe. Exemplo, poñío el, palabra cambio. Timos que nos apoderar del. Como van a usar esa palabra cambio? Vamos a usar nós. Pero como pode o PP usar a palabra cambio? Esa é unha contradición in terminis, non? E o cuarto é que máis ou menos repetía, e que xa se me vai a cabeza, xa non me acordo. O cuarto, se algunha vez me acordo, pois volvo atrás. Ben, toda esta idea que viña, que a dereita sí falaba da ideoloxía e a importancia da ideoloxía, pero chegou á convicción no que dixen no punto anterior, é que as ideoloxías acabaronse, agora non hai máis que unha, e
En último caso, esa unha pois pode utilizar as ciencias para que cheguen, porque as ciencias xa convencín de que eles non tiñan ninguna ideoloxía. Eu entralía, enseño matemáticas, e matemáticas non son de dereitas nin de esquerdas, non? Ou pode utilizar outros medios, como se usa aquí a religión, etc., etc., os medios de comunicación. Ao contrario, non pa que quero unha ideoloxía ou unha filosofía. É peligroso, porque me pode poñer en crise a ideoloxía única. Por lo tanto, desde logo, orientar está relativamente posto, porque hoxe no fondo tamén sería unha que? Unha supresión. A esquerda, poño interrogantes un eso de esquerda, porque unha esquerda que nega aos seus programas, aos seus proxectos, que chegou ao seguinte, a aceptar que non hai outra cousa máis que o capitalismo, o que pode melloralo, pero non hai outro sistema distinto. Entón renunciei aos proxectos. Xa non teño proxecto distinto. O único que pode é que funcione mellor este. Entón, o que vou facendo, pois vou renunciando a todo, e a unha das cousas que renunciei é a linguaxe. E unha das cousas que renunciou é a linguaxe, e a outra cousa que renunciou é o que nesa linguaxe significa. A esquerda foi o creador da ideoloxía, como foi o creador da dialéctica. Perdón, saben o que me pasaba antes, que estaba eu mal? Margaret Thatcher, o cuarto punto que lles dicía era sempre ten que haber un anti. Un anti. Ou pode ser o partido X, ou pode ser o sindicato Z, pero nós temos que estar continuamente tendo un anti, e se non hai que descubrilo. É dicir, estaba dicindo que o partido ten que ser dialéctico, e resulta que a dialéctica, que é unha palabra de esquerdas, pois hoxe a esquerda non o usa. Hoxe, en último caso, a esquerda fala da hermenéutica ou do método dialóxico, pero non fala da dialéctica. Pero como vai haber eso de... Se non hai clases, como pode haber todo isto? Entón, entenden por que a esquerda o que quere é suprimila. En último caso, que queda que? A ciencia. Ven de vello esta idea. Unha vella que ven de idea. A ciencia é neutral. A ciencia non ten moral, non ten ética. É unha vella idea. Ben, é unha vella idea da aula Castelao, que a filosofía é necesaria no ensino medio. E no ano 1997, nun destes seminarios, donde estaban como organizadores o profesor Antón Fernández por parte da Escola de Formación de Profesorado e o profesor Domingos García pola aula Castelao, foron un seminario moi como que tiña que haber agora, que era a filosofía no ensino medio, e propoñía o que a aula Castelao propoñía. E propoñía isto. En filosofía de primeiro de bacharelato, 4 horas. Un obxectivo a ideoloxía. Que é unha ideoloxía? Cales son as principales ideoloxías? Por que ti tes que ter unha ideoloxía? Etcétera, etcétera. E para iso necesitase 4 horas. Neste momento ten 2 horas. E por encima co programa X que xa dixemos, o programa oficial. En filosofía de segundo de bacharelato, outras 4 horas, historia da filosofía. Pero unha historia de filosofía que comenzaba nos presocráticos e terminou no século XXI, pois evidentemente era difícil, e polo tanto nós o que propoñíamos era que o único que se debía facer era por que en cada época hai determinada filosofía, é dicir, por que Platón existe nese momento. É dicir, demostrar que dada a loite de clases que había no momento, tiñen que existir estes pensadores, quixéramos ou non quixéramos. Era unha lógica aplastante da situación social. E a outra que añadiríamos era unha ética de terceiro da ESO, no que tiñan que quedar clase esas 3 partes fundamentales: actitudes, como se chama? Coñecementos e, finalmente, moralización. Cuarto da ESO termina así. A persoa marcha e posiblemente non sigue. E el ten que saber por que eu teño que seguir actuando na vida. E por que actuar de unha maneira ou non actuar de outra? Necesita ineludiblemente unha ética. Unha ética que lle diga por que teño que ser sincero ou non ser sincero, solidario ou insolidario, etcétera, etcétera. Actitudes. Por que a ética, como se chama, utilitarista e así, hedonista de outra maneira? Cales son os seus obxectivos? Coñecemento. Pero, sobre todo, que me dera moralización. Que significa moral? Moral é aquilo de ter alta moral ou baixa moral. Un equipo como parece que o Depor ten alta moral agora é que pode empezar a ganar. Outro que ten a moral baixa, pois por moi bon que sea, pero non gana. Unha moralización para que? Para levar unha vida decente. É nese momento absolutamente necesaria. Pero unha razón máis simple que é toda esta.
Saben vostedes que na nosa vida hai xuicios de valor e xuicios de feito. Se calquera dos que este aquí fai unha reflexión, os xuicios de feito non chegan ao 30% na nosa vida. Exemplo de xuicio de feito, a auga é H2O, pois está chovendo, etc. etc. Xuicios de valor, isto non tens que facer, isto caiche ben, isto caiche mal, etc. etc. Ese é o 70% da nosa vida. E que, en que aula se lle dedica aos xuicios de valor? Ninguna. Bueno, a non ser que sean as aulas agora de religión. Ben, esta sería a utopía da aula Castelao, e que menos que pedir isto hoxe, pero a aula Castelao lle día unha segunda cousa. Renunciaríamos a todo tipo de adaptativas con tal de que estivésemos este programa. Sentíamonos contentos no ensino medio. Podemos pasar. Final. Loita contra a utilidade. Fundamental isto. Todo o mundo que está aquí sabe, e ten escoitado moitas veces, que a idea hoxe abriu os ollos o señor Ver, e no inicio desa lei que quere de educación, recorda que dice isto: educación para. O que non se para non vale para nada. Está lógico co anterior. O que non se venda no mercado. Entón entenderán por que dirá que hai que ensinar. O que eduque para. Para que? Para o mercado, para ser cliente que é traballador. O resto... A filosofía vale para isto? Non. E esta idea tan simple, pois teñena desde os profesores hasta os alumnos. E os pais. Os profesores dicen, eu son de ciencias. Que vai ser a filosofía? Que nos vai comparar? Pero veñen os pais e dirán exactamente igual. Non é o mesmo un suspenso en isto que en isto, non vai suspender en isto. Pero os alumnos dirán, a ver, pero se eu vou ser enxeñeiro, eu porque necesito saber que Descartes falou da xeometría analítica ou Leibniz de cálculo infinitesimal, pero xa que ven, a mí que me poñen 40 problemas máis e nada máis. Eu non sei se dan conta o que significa a utilidade. Eu quixera, para que ustedes entenderan isto, ou vamos, deixar clara, perdón, repito o que dixen de entender. Eu quixera, para que se entenderan as miñas ideas, que outro día escoitei ou leía de unha mestre que se xubilaba nun colexio privado de Vigo, que se chama Tatá Viñas, do colexio Martín Codax, e que establecía 5 tesis. E son as miñas ideas para acabar eso. E dicía isto: primeira tesis, a misión da escola non é preparar xente para a universidade, senón cidadáns capaces de entender a sociedade que os rodea e optar. Segunda, o informe como PISA sobre a educación non ten credibilidade algunha, porque non é serio comparar poboacións escolares diferentes. Terceira, hai abuso de información nos centros escolares. Como todo proceso de abuso de información, produce desinformación. Cuarta, dedicado a toda a xente que sea aquí profesor. A administración está convertindo aos profesores en burócratas. Non teñen outro obxecto que cubrir papéis ou usar os trebellos que todos sabemos. E quinta, asombroso, profesor dun colexio privado, concertado, pero privado, somos un colexio concertado, pero sempre adenantes a escola pública e despois a privada, nunca restando a primeira. Isto era o que quería dicir eu en todo isto. E termino dicindo aquelo, antes de pasar ao punto outro, pasión. A filosofía é unha paixón por saber, non por ter. Pero ademais é a traxedia de un filósofo. Un filósofo non é un sabio. Así apareceu a palabra filosofía. O sabio era o que xa sabía todo. Era como o Deus católico. Eu xa o sei todo e, ao último caso, comunico. O filósofo non un sei nada. E o que quere saber. Pero a traxedia é esta. Canto máis hai, máis ignoro. Porque se me abren máis campos. E nunca chego, pero non renuncio, porque non é o ter. O meu é a conquista do saber. Ben, pero o saber non é saber por saber, senón saber para que? Transformar. Se é saber para saber, é para... Venche moi ben a ti, pásalo moi ben, pero a sociedade non soluciona os seus problemas. Esa paixón debe darnos, e era o resumo final, a todo o mundo deben que darnos un que? Un mapa para ver a realidade e movernos nela, pero sobre todo para actuar. E pasamos ao quinto e último, creo que... Ben, o quinto e último, vou a falar de 3 conclusións. A primeira é un recordo á Aldea dos Mortos,
E o segundo é un agradecemento aos asistentes. Permítanme que lea isto da Aldea dos Mortos, porque non quero emocionarme, non? Digo así: a primeira, conclusión, é un recordo para todas as persoas que pasaron por aquí, pero que hoxe pertencen á Aldea dos Mortos. Todos vostedes coñecen esta idea tan nosa de que os povos están constituídos por dous tipos de persoas, os vivos e os mortos. Uns viven nunha aldea e outros noutra. Os vivos comunícanse entre sí mediante xestos, palabras, sorrisos apertas, bicos, cambadelas, berros, e dinse o que no momento sinten. Os mortos comunícanse con nós a través das súas teimas, contradicións, críticas, odios, afectos, preocupacións, expectativas, que están aí aguilloándonos e exixíndonos a continuación. Constitúenos como pobo. Están dicindo aquilo que o Che repetía: cando morra, non choredes por min, faced o que eu facía e seguirei vivindo en vos. A estas persoas da Aldea dos Mortos que pasaron por aquí e algúns que foron membros da Aula Castelao, quixera dicirlles hoxe que os lembramos e que non os esquecemos nin esqueceremos nunca, que tentamos desenvolver o que eles nos dicían, que son memoria en acción. Quero recordar a ponentes e comunicantes que nos deixaron e que nos siguen a exixir o recordo e compromiso, porque a maior derrota é sempre o olvido. Entre eles citarei só algúns para non alongarme: Saramago, Sánchez Vázquez, Benedetti, Elia Curía, González Bernaldez, Anisia Miranda, Vázquez Montalbán, Díaz Pardo, Carlos Lerena, Xosé Luis Aranguren, Carballo Calero, Castilla del Pino, Gregorio Seltzer, Marta Fuentes, Fernández del Riego, Paz Andrade, Xiuna Boneira, Manuel María, Abelino Pousa, Herminio Barreiro, Gunder Frank, Fernández Buey, Quintín Racionero, etc., etc. Pero, sobre todo, permítanme que me lembre emocionadamente de 3 membros da Aula Castelao. Eles foron creadores e realizadores deste foro. Estoume a referir a Belén Feliu e Lois Abelleiro, en primeiro termo. Nun momento dado, incorporáronse con todas as súas forzas á obra e aos debates da Aula Castelao. É un recordo moi especial para min, para un membro fundador, presidente e animador constante de a súa morte en 2006, que foi Fernando Pérez. O noso Sarriano, o noso Roxo, que nunca deixou a ninguén tranquilo, tratando sempre de incitar, de mover, de sacudir, para que Galiza fose diferente. Enamorado dela, non ignoraba as súas contradicións e a necesidade de superalas. Nunca se rendiu, sempre se mantivo firme e íntegro de pé no medio da loita. O noso recoñecemento, compañeiro. Direiche máis, négome a verte no panteón dos galegos ilustres. Non me dai a gana de que descanses en paz, porque te necesitamos aquí e agora. Repítoche as verbas de Juan Gelman na morte de Saramago. Véxote na estación seguinte da dor, enteiro, solidario, xeneroso, ofendido polo dano a outro de nacionalidade galega e humana. Por que te fuche, Fernando? Como arranxamos o burato sen fondo? En segundo lugar, o noso agradecemento e o reconocemento a tantos asistentes ás semanas e seminarios. Sen vos isto non tería lugar. Todos somos necesarios, pero a asistencia exixiu de nós un compromiso cada ano maior. Cúmplese, por tanto, aquilo de Bertolt Brecht, que xa me pisou aquí Monse, que dicía, e que eu repito porque merece a pena volver a escoitar: hai homes que loitan un día e son vos. Hai outros que loitan un ano e son mellores. Hai outros que loitan moitos anos e son moi vos. Pero vos, que loitades toda a vida con nós, sodes imprescindibles. E paso á segunda conclusión, na que quero, mediante esas 6 frases que están aí escritas, sinalar os 6 pés da Aula Castelao. O primeiro é o compromiso social, e aí está nesa frase de Saramago: non quero agradar nen desagradar,
Só quero desacougar. É a primeira nota da aula Castelao, o compromiso social. Saramago, desacougar non era facer sufrir, como aquelo de Unamuno que quería que a razón e a fe se pelearan dentro del. Non. E o que quería era que a xente non se dormira, despertala, para que loitara contra o cinismo, contra a explotación, contra a cobardía, contra a indiferencia. Compromiso social. A segunda pertenece a un profesor da aula Castelao, da Universidade de Santiago, que pode ser que moitas persoas de aquí incluso foran alumnas del, que é Marcial Gondar, que fides ben. Os galegos non se preguntan, ou non nos preguntamos que imos a facer, senón que nos vai a pasar. Asombroso. Se un renuncia a definir o seu ser, é un ser non solamente inmoral, sino un ser amoral. Renuncia a ser dono de sí. Posiblemente por dúas razóns. Primeiro, unha razón religiosa. A religión meteuse na nosa cabeza a idea de que o importante non era isto, senón o que vendrá despois. E incluso o despois verá en razón inversa de como o pasa aquí. Se o paso ben, o despois será bastante regularcillo, se o paso mal, será buenísimo. Pero, sobre todo, hoxe está se instaurando unha idea metida na cabeza, unha idea política. Somos un país que necesitamos ser subsidiados polo Estado, porque nós non merecemos outra cousa. E como non merecemos outra cousa, bastante temos que ter con que estar agradecido a quen nos dá o que nós non somos capaces de producir. Esta era a loita por unha ética social. A seguinte é unha loita por un espacio concreto. É unha frase de Vicente Viqueira, un dos grandes filósofos galegos, que morre tan xoven, senón o que houvese sido Viqueira. E dice aquí, cosmopolita é aquel. Para quen? Como dixo Menandro, nada... Xa non o teño... A ver, non o dou leído. Nada humano é alleo, pero non aquel que hasta... Que se olvida de que? Da súa terra, se olvida da súa terra. Non tiña aquí, teño aquí diante, que polo tanto podo ler, non podo saltar esta porque é francamente central. Cosmopolita é aquel, para quen, como dixo Menandro, nada humano é de alleo, non a quen ata a súa terra é lle estrana. Estás dicindo algo tan simple como isto. Alguén baixa capa de internacionalista ou cosmopolita, pois quere renunciar ao desenvolvemento autónomo do seu propia terra. Está pensando que a súa terra non naceu para facer historia. Como decía Nietzsche, hai povos que nacen para facer historia e povos que nacen para sufrila. Non pode ser cosmopolita o que aquel que non defende e non pide que a súa terra desenvolva de aí ao final todas as súas capacidades. Ben, a seguinte, como ven, esta tesis é a tesis da loita por un espacio concreto. A seguinte tese é unha frase de Bertolt Brecht que dice máis ou menos isto: que sociedade é aquela en que falar de filosofía é ofender? Evidentemente, co que fala de loita de clases e de que hai quen explota e deixa que explotar, pois evidentemente ese, o que está no poder, síntese ofendido, pero que se sinta ofendido, pero a filosofía que cumpla ese papel de ofendelo precisamente. E finalmente, a penúltima, creo que a temos escoitado moitas veces, hai dous tipos de pais, tamén o acaba de sinalar, os biolóxicos e os biográficos. Os primeiros tócanos, os segundos elixímolos. Os primeiros dannos a vida, os segundos a existencia. É unha frase que poñemos aí da 20 Semana Galega de Filosofía, pero é unha frase repetida sobre todo por Castilla del Pino. E o único que quere dicir é que a idea do enfrentamento entre naturaleza e historia, entre esencia e existencia, entre que ti te construyes, e se ti te construyes o importante non é nacer, o importante é desenvolverte, e todo aquel que te axuda a desenvolverte, ese é o teu pai, e é a quen lle tes que agradecer, porque máis importante que nacer é construirte, máis importante que a esencia é a existencia. E finalmente a última de Elder Cámara, que é
morreu, é un obispo brasileiro da Teoloxía da Liberación, e que dice máis ou menos así: se axudo os probos chámanme santa e queren canonizarme, se pregunto polo porqué da pobreza chámanme comunista e no mellor dos casos queren fusilarme. Asombrosa esta tesis porque ela dinos o que é filosofía, que é a última tesis. A filosofía é o saber do porqué. Non é o mesmo saber por que hai pobreza que como é a pobreza. O que se queda no como quedase na conjuntura, o que vai ao porqué vai á estructura. Elder Cámara non está dicindo aquilo de Teresa de Calcuta, non viñen aquí para acabar coa pobreza, senón que viñen para axudar. Nin moito menos aquilo de Martín de Tours, se non houbera probas como nos ganaríamos o ceo. Se non está dicindo tan simple como esta. Non ten que existir a pobreza. A pobreza ten que ser erradicada e pódese erradicar. Como vedes, nesta frase están as 4 notas da filosofía da Aula Castelao: materialismo, criticismo, dialéctica e totalidade. Terceira tesis, e acabo, ou terceira conclusión: a Aula Castelao pretendeu durante toda a súa vida vacinarnos contra un aire que se respira e que están tratando de meterse na nosa cabeza, de furar os nosos miolos. E eses 4 virus son esos: o virus da impotencia, o virus da resignación, o virus da amnesia e o virus da indiferencia. O virus da impotencia non hai nada que facer. NHI, recordan o que dixemos antes, non hai outra saída. Se non hai nada que facer, por resignarme. O de Castelao, mexan por min e ten que dicir que chove. Amnesia. Se eu non teño memoria, nin sei cales son as causas do presente, nin moito menos teño unha utopía. Se non teño memoria, quen causou o presente? Ninguén. Entón, o presente é o mellor mundo dos posibles. Entón, para que o vou a cambiar? Unha das grandes virus que anda por aí, o virus da amnesia, é finalmente o virus da indiferencia. Se o outro que está aí non é máis que algo que eu quero convertir en obxecto, o que me teño que alegrar é de que non sea, dixo outro, de que non teña direitos, etc., etc. Así poderei no que convertir mellor en obxecto. O virus da indiferencia. Por que me vou preocupar do outro? Se o outro no fondo é o meu enemigo. Non é aquelo mediante o cual eu poda ser distinto. E agora sí que termino. E termino con 2 ideas cortas. O comandante Fidel Castro visitaba a finales dos anos 50, danse conta por qué, a principios dos 60, Nueva York. E un xornalista acercouse a él e díxolle: comandante, é verdade que cando vostede visita este país trae un chaleque de forza? Perdón, sí, un chaleque de antibalas, perdón, dixen de forza, un chaleque antibalas. O comandante abre a camisa, señala o peito e dixe: ves que non hai nada, pero traio sempre o chaleque moral. Nunca o deixo, traio o chaleque moral. A Aula Castelao, nestes anos todos, quixo que a xente tivese un chaleque moral. Ollo, non moral entendido como moralina, non moral daquel que se quere refuxiar na súa conciencia persoal, na súa culpabilidade, como certo presidente dun Estado que vai a cazar animales non sei aonde, ten un accidente e cando volve e pasa todo o que lle pasa, pois dice: non volverá a ocurrir. Ou como certo presidente que eu conozco de certo país que dice: bueno, non teño, eu ando, son fotografiado por certo lugar onde non debía estar, pero eu non teño ningún remordimento de conciencia. Non é eso. Unha conciencia moral, unha ética social que te obriga a responsabilizarte diante dos outros, non de a túa culpabilidade persoal, que é no que se está confundindo o que está convertindo hoxe a moral. García Márquez, ao inicio das súas memorias, dice o seguinte: a vida non é o que un viviu, senón o
o que recorda e como o recorda. Este é o que eu recordo e como recordo da aula Castelao. Aqueles compañeiros meus, pasados ou presentes, que non lles guste este recordo porque deixei moitas cousas fora, disculpe mediante deles, pero este é o que eu recordo e como eu recordo. Permítanme que termine dicíndolles aos membros pasados e presentes da aula Castelao que lles manifeste a estes pasados e presentes o meu agradecemento, o meu recoñecemento e a miña amizade sempre, compañeiros da alma. Moitas grazas e moito obrigado. Bueno, como... ¿Qué pasa aquí? Como esto. Como rematamos moi tarde, podemos facer unha única pregunta. Entón, bueno, se... Pechamos aquí entón. Boa noite.